Hola, hola, hola! Muito bom dia, pessoal! Como vocês estão? Aqui fala o Rafael Galán, seu amigo da Surlange. Como vocês estão? Tudo certo? Vamos começar a webinar de hoje. Vamos falar hoje realmente un placer recibilas neste webinar, porque é uma webinar especial da que vamos a falar dun dos produtos máis, podemos falar mágicos, máis emocionantes que ofrecemos cada temporada. Cada temporada estamos traballando este produto de mercados de Natal, mas realmente neste 2025 vamos a ter moita maior variedade de itinerarios. Sé que ainda moito cedo para falar do Natal, mas realmente como os mercados de Natal xa agora en novembro, decembro, estamos agora na época certa para venda deste maravilloso produto dos mercados de Natal. Ya saben que sou Rafael Galán, faço parte do equipe comercial da Surlange, esa empresa que ya saben que ten máis de 40 anos traballando con pasajeiro brasileiro e, como falaba, vamos hoxe a percorrer juntos as propostas que temos prontas para esta época natalina. Vamos a coñecer os destinos, as tradições, a gastronomía e, acima de tudo, vamos a tentar nesta webinar fornecer a vosés, agentes de viajes, de ferramentas para venda deste produto fantástico, maravilloso, lindo demais, que sao os mercados de Natal. Entón, vamos comenzar ya. Cualquier pregunta, eu estou aquí sempre ligado aquí no chat, cualquier pregunta me poden facer e comenzamos ya con nosa a presentación dos mercados de Natal. Porque o Natal non é unha época ou máis tasado do ano, é un estado de espírito, como falaba a Freya Stark, que es, porque realmente é unha experiencia fantástica poder ofrecer os mercados de Natal para os pasaxeiros. Non estamos só vendendo un destino, non estamos só vendendo unha viaxe, estamos vendendo un estado de espírito. Entón, realmente é un produto diferencial que podemos sugerir 100% seguros do suceso para o noso pasaxeiro brasileiro. Que vamos a do que vamos a falar nesta webinar de hoxe? Bom, vamos comenzar falando da malla do Natal na Europa, porque realmente é unha época moito emocionante para viajar para Europa, e sei que moitos pasajeros brasileiros já viajaron para Europa, mas agora é unha oportunidade única de coñecer Europa de un xeito diferente. Então vamos falar un poquinho da malla da época natalina na Europa, vamos falar das oportunidades de venda que temos deste produto de mercados de Natal, vamos a facer unha comparativa, unha comparación geral de todos os itinerarios que temos prontos este ano para mercados de Natal, que xa o 4, depois vamos falar dos roteiros en destaque e de nosa proposta de valor, de como comercializar este produto de mercados de Natal. Entón, vamos comenzar con este script, con este roteiro, para deixar tudo pronto sen dúbida en unhas informacións interesantes que vamos a tentar repasar. Lógico, como sempre, este treinamento fica grabado e subido a noso canal de YouTube, por si vocês ten que sair antes de finalizar, ou llegaron depois, ou depois queren encamiñar a un pasajeiro, encamiñar a agentes de viaxes, sen problema ningún, a través do noso canal de YouTube da Surlange, está totalmente a disposición, totalmente liberado para todos voses. Entón, vamos comenzar falando da malla do Natal na Europa. Porque cando falamos en viajar a Europa en Natal, falamos de un continente completamente transformado. Non ten nada a ver si você visita Europa no verão europeo en julio ou agosto, a se visita na época natalina. Vamos a experimentar toda a atmósfera, rúas, prazas cheias de luces, aromas, xeiros, canções de Natal moito típicas, tradições centenarias, porque realmente a historia dos mercados de Natal ten moitos centenares de ano. Os mercados de Natal son o corazón de toda esa atmósfera. Son pequenos mundos propios onde historia, cultura e gastronomía se entrelazan para crear memorias inesquecíveis. Entón, como falaba antes, hoxe non estamos vendendo só unha viaxe, só un roteiro. Estamos vendendo unha experiencia. Realmente visitar Europa na época dos mercados de Natal é un xeito moito diferente de coñecer o bello continente, tá? Camiñar por un mercado de Natal non é apenas, se poden comprar presentes, mas non só compras, vamos a disfrutar de unha experiencia sensorial.
como falaba, todas as prazas cheias de luces, aromas, porque os mercados son o corazón do Natal. É unha experiencia que vamos a combinar historia, cultura e gastronomía. Que encontramos nos mercados de Natal? Artesanato local, canções natalinas, grupos de persoas que cantan as canções típicas da época do Natal. El viño quente, moito típico, sobre todo no norte e centro da Europa. Entón, vamos a conseguir ver decorações que transforman cada cidade, como estamos aquí vendo no slide, en un conto de fadas de inverno. Entón é un produto perfeito para persoas que procuran unha viaxe única, cheia de emoción e de espírito festivo. Realmente moito interesante e sempre ten este perfil de pasareiro que está procurando novos produtos, novas experiencias e es para eles para quen está focado este produto dos mercados de Natal. ¿Da? Como começaron os mercados de Natal? Porque hoxe en día son moito coñecidos, mas lógicamente isto ten unha tradición que comeza en un punto específico da historia. O primeiro mercado de Natal foi realizado en Dresden, en Alemanha, que é unha das cidades que vamos visitar hoxe nos mercados de Natal. En 1434 están vendo que os mercados de Natal ten máis de 500 anos de tradición, unha tradición secular. El mercado comenzó en Dresden, no corazón da Europa, na Europa Central, na Alemanha, e se foi espallando a través da Alemanha por toda a Europa Central e, sobre todo, tamén pelo norte da Europa, que tamén vamos a ver roteiros hoxe. E entón, foi evoluindo até convertirse en un dos auténticos, máis genuínos eventos culturais. Como falábamos antes, se pode comprar, mas non é só compras, é unha viaxe ao alma da Europa en seu aspecto máis mágico. Entón, realmente moito interesante, unha experiencia sensorial, non é apenas unha viaxe turística, é o que temos sempre que destacar neste produto de mercados de Natal. Non é só unha viaxe, é unha experiencia. Vamos a coñecer unha parte fundamental da identidade europea. É unha proposta perfeita para quen procura unha experiencia romántica, cheia de tradições e ben diferente. Por iso que suggiro, mesmo que sean pasajeros que ya viajaron para Europa, insisto, súper diferente visitar el corazón de Europa nesta época natalina. Súper importante sempre falar. Bueno, oportunidades de venta para a xente de viajes. Entendemos agora o que significa viajar na Europa natal, mas quero falar que, além de atrasado cultural, os circuitos de Natales representan, como falaba antes, unha experiencia, unha oportunidade única de vendas, con un nivel de satisfacción moito alto para o viajante brasileiro. Por qué? Precisamente pelo que falaba antes, porque é unha experiencia que o pasajeiro vai voltar como un celular lotado de imagens maravillosas, de luces, de espectáculo natalino. ¿No? Entonces, realmente es una oportunidad de venda muy interesante para la gente de viajes y una oportunidad fantástica de que pasajero volte súper satisfeito de conocer Europa nesta época natalina. Entón, sugiran estes itinerarios a seus pasajeros, sobre todo o pasajeiro que non sabe a onde quere ir agora en Natal, sugiran estes mercados de Natal na Europa porque realmente é ben diferente. É un produto que transmite nostalgia, que transmite ilusión, que transmite alegría. Podemos viajar con as crianzas, lógicamente, van a estar tamén sempre conectadas a nivel emocional con todo o que significa o Natal. E ya saben, viajando con a Surlange, que temos máis de 40 anos traballando con pasajeiro brasileiro para un produto criado, pensado, diseñado para o mercado latinoamericano en geral e brasileiro en particular. Porque todos os itinerarios que vamos a ver hoxe, como toda a nosa programación Europa, ten guía acompañante falando portugués. Isto é moito importante. Van a conseguir viajar para Europa con ese guía que está acostumado a traballar, a viajar con pasajeiro brasileiro. Entón, é un diferencial ben importante e por eso suggiro que insistan, que coloquen en seus redes sociais, en seu Instagram, seu Facebook, en todas as medias, boletins informativos, divulguen, promocionen este producto porque é un producto con suceso 100% garantido. Tá? Máis ou menos, que perfil ten o pasajeiro que procura un itinerario de mercados de Natal? Por exemplo,
casais en busca de unha escapada romántica, familias con fillos, como falábamos antes, idosos activos, amantes da cultura, e viajantes recorrentes, viajantes que ya coñecen Europa, mas queren coñecer o bello continente de un jeito diferente, o que falábamos antes. Es un poquinho o perfil dese pasajeiro que gosta do inverno, da iluminación, da atmósfera, da gastronomía, e realmente temos moitos perfis diferentes de pasajeiro ao que podemos ofrecer este produto de mercados de Natal. ¿Por qué vender con Asurlange este producto de mercados de Natal? Bueno, ya saben que o pasadero vai ter sempre asistencia 24 horas, 7 días por semana. Como falábamos, produto fácil de vender, es un roteiro ya empacotado con foco nos mercados de Natal e con un alto índice de satisfacción. Está todo publicado, este producto de mercados de Natal está, ya poden baixar os PDF e os Word en noso site, surlange.com, na pasta folletos 2025-26, aí poden procurar todos os roteiros da Europa e tamén estes itinerarios dos mercados de Natal dos que vamos a falar hoxe. Totalmente personalizáveis, porque vamos a poder vender excursiones opcionais e completar os itinerarios, os roteiros con extensores. E realmente vamos a estar vendendo un valor emocional, ¿tá? Un valor emocional, non é unha simple viaxe turística, é unha experiencia de Natal inesquecível, alén do turístico, unha jornada, unha viaxe emocionante. Entón, realmente, é un produto perfeito para quen ya viajou a Europa no verao e busca algo novo, unha forma diferente, un jeito diferente de coñecer Europa a través dos mercados de Natal. E aí como temos que posicionar este produto dos mercados de Natal para o público recurrente. Entón, realmente, tamén interesante facer desta forma. Mais ou menos temos visto ya perfil do pasajeiro, como vender este produto, como focar a ese pasajeiro potencial, e dentro de nosa programación de mercados de Natal este ano, normalmente publicábamos un itinerario que era as cidades imperiais, as capitais imperiais, con foco nos mercados de Natal. Mas realmente, como só tiñamos ese, se lotaba moito rápido. Entón, este ano temos 4 grandes propostas, 4 itinerarios diferentes que abrallen diferentes estilos de viaxe e perfis do cliente. Quais son os itinerarios que temos nesta programación de mercados de Natal? Vamos a ter el París e Países Baixos, a viaxe estrela da temporada, mistura de glamour, de historia, de espírito natalino. Vamos a ter só Países Baixos, temos el París Países Baixos, ou só Países Baixos, opción máis curta, máis simples, para pasajeiro que ten menos tempo. Vamos a ter el Capitais Imperiais, el clásico de mercados de Natal, cultura, historia, arquitectura e mercados lendarios, a origen dos mercados de Natal europeus desde fai máis de 500 anos. E vamos a ter un cuarto itinerario que son Países Bálticos, unha alternativa diferente, auténtica e tamén menos turística. Está un produto diferencial para ofrecer aos nosos pasajeros. Estas 4 rutas van a cubrir prácticamente cualquier necesidade de seus clientes, desde o que procura romance, compras, até quen prioriza a historia e a cultura. Então, realmente, como falábamos, un produto altamente sensorial que podemos ofrecer. Aquí están os 4, el París Países Baixos, capitais imperiais e o itinerario de países bálticos. Totalmente diferente. Realmente moita variedade e moitos itinerarios que podemos ofrecer. Bueno, temos ya falado, son 4 itinerarios e agora vamos a entrar nos detalles que vamos a ofrecer. Vamos a rever juntos todo o corazón da nosa programación natalina, características de cada circuito, diferenzas e como transmitir ese valor aos seus clientes. Aquí vamos a un bloco que vamos a ter agora, número 3, e va a permitir a presentar claramente cada usado, responder as preguntas máis comuns con confianza, destacando todos os pontos fortes. Aquí temos as 4 propostas que temos este ano para mercados de Natal. 4 propostas, 4 itinerarios, 4 roteiros
para abranger diferentes estilos de viaje, de durações, de perfis de clientes. Mas todos eles van a compartilhar, van a una mesma esencia, combinar mercados de Natal, historia, cultura, gastronomía, experiencias únicas. Como falábamos, el París, Países Baixos, aquí, comenzando en París, facendo París, Bélgica, Holanda. Temos só el itinerario Países Baixos para pasajeros que ten menos tempo. Temos el Capitais Imperiais, el clásico natalino por excelencia. E temos este ano unha novidade maravillosa que son Países Bálticos, os mercados de Natal dos Países Bálticos, cidades 100% medievais. Imaginen que lindo debe ser un mercado de Natal en cidades conservadas da época medieval. Realmente é unha experiencia inesquecível, unha experiencia que vocês ten que sugerir a seu pasajero porque realmente vai a adorar con mayúscula. Bueno, aquí tenemos los 4 itinerarios. Este slide es muy importante. Pueden tirar una foto. Bueno, después va a ficar grabado y subido en nuestro canal de YouTube. El París y Países Baixos, 8 días, son 1.365 euros. E as saídas que vamos a ter neste tour, 30 de novembro, 14, 21 e 28 de decembro. Os mercados de Natal temos que relembrar que sempre finalizan antes do Rebellón. Por eso ten que ser saídas previas agora en novembro e decembro. Primeras saídas en 30 de novembro. Dá para vender, dá para sugerir, dá. Temos varios grupos este ano visitando os mercados de Natal e sempre, todos os anos, con unha satisfacción del 100%. Ya saben, cualidades de Surland, hotelería 4 estrellas central e ben localizada, tasas turísticas incluídas, transfer de llegada in out incluídos, guía acompañante falando portugués, en fin, todo o diferencial que temos na programación Surland voltada aos mercados de Natal. Visitamos no París, Países Baixos, Francia, Bélgica, Holanda. El pacote MS máis servicios, pacote máis servicios, ya saben que toda a nosa programación ten un pacote máis servicios que se pode vender desde o Brasil con a maioría de paseos opcionais, ten a opção, e este é unha viaxe estrela para 2025. Mistura perfecta de cidades icónicas e espírito natalino e romántico. París, Países Bálticos. Imaginen pasar este ambiente natalino na capital do amor, no París, ¿no? Realmente unha escapada romántica fantástica. Si temos pasajeros que só ten unha semana, temos esta opción só de Países Baixos, que es 1.130 euros. Saídas en decembro, 4 saídas, 2, 16, 23 e 30. Aquí vamos a coñecer Bélgica e Holanda, e unha opción máis simples, máis curta, para viaxantes con menos tempo. Terceiro dos itinerarios, Capitais Imperiais, el clásico de mercados de Natal. 9 días, 1.310 euros, saídas el 8 e 15 de decembro con as versións parciais sen Berlín e 8, 10, 15, 17 con a opción con Berlín, perdón. Alemania, República Checa, Austria, Hungría. Posibilidade de incluir o pacote máis servizos e o clásico natalino, como falaba antes, origen dos mercados de Natal, amantes da historia que buscan grandiosidade imperial. Realmente este é o itinerario máis clásico para coñecer os mercados de Natal. Porque depois temos unha proposta diferente, auténtica, menos turística, menos masificada. Países Bálticos, 8 días, 1.140 euros, saída el 30 de novembro, unha única saída, porque realmente é unha opción diferente. Vamos a coñecer Lituania, Letonia, Estonia e temos a posibilidade de facer este salto a Helsinki para coñecer Finlandia. Realmente un produto totalmente distinto, moito original e que, sen dúbida, vai ser unha experiencia única en estas cidades completamente medievais. Estas son as 4 propostas que temos este ano para os mercados de Natal. Realmente moita variedade. Como falaba antes, transfer de llegada e transfer de saída incluído. Ónibus turístico superior durante todo o itinerario. Guía acompañante en portugués durante toda a viaxe. Visitas panorámicas, lógico, con guía local. Entón, o grupo va a viajar con el motorista, guía acompañante e guías locais. Seguro turístico incluído en todos os itinerarios. Tasas turísticas tamén incluídas. Ya saben, como sempre con a Surland, nos roteiros europeos sempre garantimos tasas turísticas ya incluídas no valor do roteiro, e sempre hotelaría 4 estrelas ben localizada, sempre
con café da mañá buffet incluído. Como ya saben, todos os diferenciáis do producto Surlangy, neste caso, voltados a coñecer os mercados de Natal. Máis servizos que podemos incluir? Noites extra. Podemos incluir noites extra pre e post itinerario. Por exemplo, en el París Países Baixos, podemos incluir noite extra no comezo en París, fantástico, ficar máis tempo en París, ou no final do itinerario en Ámsterdam, que tamén merece moito a pena ficar máis tempo na capital de fato, porque a capital administrativa é Haia, mais a capital Ámsterdam en Holanda. E temos tamén el pacote máis servizos, do que falaba antes. Depois vamos en cada itinerario, vamos a ver quais são os opcionais que se ofrecen en cada dos roteiros, mas se pode ofrecer este pacote máis servizos que ya saben, sempre suggiro incluir. Por qué? Porque si vocês embuten el pacote máis servizos ya dentro da reserva é comisionable para vocês e o pasajero ya lleva pronta todas as vagas para seus pasajeros opcionais. Então, realmente, el curso es que sempre van a comprar. Então, é importante que vocês vendan desde origen para que o pasajero asegure súa vaga na excursao e vocês tamén se beneficien da comisión dese tour que si compran en destino con o guía, lógico, non podemos ter comisionamento. Tá? E depois a extensao a Helsinki, como falaba, no itinerario de países bálticos, podemos facer esa extensao de barco para coñecer a capital da Finlandia. Então, realmente, moitas opções diferentes as que podemos ofrecer. Son 4 programas para diferentes perfis, para diferentes necesidades, con alta cualidade, garanten conforto e satisfacción. Então, realmente, vamos a ver agora os circuitos en destaque que temos dentro desta programación. Aquí temos el París e Países Baixos. Comenzamos. Vamos a ofrecer un pequeno percurso por cada un dos itinerarios para dar un avisado geral do produto completo que temos nos mercados de Natal. París, Países Baixos, a joia de Natal na Europa. 8 días, París, Bruxelas, Gante, Bruges, maravilla. Ficar en Bruges, que é unha das cidades máis lindas do mundo, ficar nesta época natalina, impresionante. Rotterdam, Delft, Haia e Ámsterdam. Vamos a coñecer França, Bélgica e Holanda. Maravilloso itinerario, el París e Países Baixos. É un circuito, un roteiro que ten tudo, ten glamour, ten historia, ten romanticismo, ten tradições cenarias, espírito natalino, podemos viajar para todo tipo de viajantes, podes casais, familias, idosos de maior idade, non ten problema con crianzas, experiencia cultural, gastronómica. Este itinerario, aquí estamos vendo as cidades que están señaladas en preto, París, Bruxelas, Bruges e Ámsterdam, es as cidades onde pernoitamos. Então, o itinerario París, pernoitamos en París, depois en Bruxelas, Ghent, Bruges, pernoitamos en Bruges, maravilloso, Rotterdam, Delft, Haia e Ámsterdam. Moito popular, historia, tradición, espírito natalino, vamos a poder comprar artesanato e ter experiencias culturais e culinarias únicas. Comenzamos en París, la cidade iluminada con os marchés de Noel. Os dois principais campos, mercados de Natal están nos jardins das Tullerías e nos campos elíseos. Unha atmósfera maravillosa de aromas, de música, ten todas as vitrines decoradas con ese charme especial da cidade da luz de París, pista de patinação, ambiente romántico en cada canto. Então, realmente, moito interesante, insisto, os dois mercados máis coñecidos, Jardín das Tullerías e Champs-Élysées. Imaginen patinar patinar no hielo do lado da Torre Eiffel. Realmente interesante. Entre barracas de artesanato, saborear as iguarias locais, como el raclette, que é un queijo derretido servido no pau e batatas, ou el foie gras, que é ese fígado de pato típico da gastronomía francesa, ou eses toses artesanais franceses. Como paseos opcionais podemos ofrecer para os pasajeros el París iluminado, que imaginen, ya é unha excusa mágica en cualquier época, mas na época natalina ainda mellor, coñecer
facer ese paseo panorámico por París a noite, para ver todas as iluminações. Ou visitar el Palacio de Versalles ou facer el bairro de Montmartre e cruceiro no Sena. Maravilloso ese crucero Pedro Sena, hollando todas as luces, ese ambiente natalino. Impresionante todo o que vamos a poder. Aquí ya falei da gastronomía, el raclette, el viño quente, el foie gras e a confeitaria artesanal parisina. Realmente interesante. Bueno, pernoitamos en París e depois continuamos para Bruselas, onde temos unha panorámica da cidade e, sobre todo, oye, non vamos a entrar tanto nas excursiones, vamos a falar máis dos mercados, el mercado de Natal da Gran Place, 250 barracas e tamén pista de hielo. Decoracións festivas, espectáculos na praza, artesanato local e, lógico, os sabores típicos belgas. Os waffles, ya saben que os waffles son feitos na hora, con esas... ese es, bueno, podemos colocar chocolate, podemos colocar gelado, en fin. Chocolate artesanal, lógico, na Bélgica é o país famoso mundialmente pelos chocolates e pelas cervellas, que neste caso temos unha cervella que llaman de Bières d'Hiver, que son cervellas sazonais moito típicas nesta época natalina. Entón, realmente, este producto de mercados de Natal no es só para disfrutar dos destinos, es tamén para disfrutar dos sentidos, el cheiro, de que vamos a ter en todos os mercados, sabores, porque vamos a poder experimentar a culinaria local en esta época natalina. Entonces, realmente es unha experiencia sensorial, ¿no? Despois de Bruselas, vamos para Gante e Bruges. Contos medievais con encanto, porque Gante combina historia e ambiente natalino con canais e toda esa arquitectura gótica típica da cidade. E Bruges, que realmente ya es unha cidade de conto de fadas, se transforma en un escenario maravilloso con el mercado, con a pista do gelo e paseos en carruaxe de cabalos que tamén podemos facer nesta época natalina. E, por exemplo, podemos experimentar el ensopado flamengo, que es un ensopado de carne cocida, e que está cocido con cervella, está moito, moito saboroso, el chocolate quente e con os espéculos, que son unos biscoitos tradicionais belgas con especiales. Realmente moito, moito delicioso todo. Lógico, está incluído el paseo panorámico guiado nas dúas cidades, en Gante e en Bruges, porque en Gante só pasemos a pasada de Bruselas até Bruges e en Bruges aí sí pernoitamos. Depois vamos a facer a etapa saindo de Bruges, Rotterdam, Delft, Haia. Vamos a ter paradas, visitas breves en cada unha destas cidades con ambiente festivo. Por exemplo, en Delft, moito coñecida pela porcelana tradicional, unha porcelana azul e branca para facer esas compras de artesanato locais. Vamos a facer parada en Haia, con toda esa iluminación de Natal, ese ambiente elegante. Y vamos a poder experimentar los stampot, que es un puré de batata con legumes, y también del arenque marinado muy popular na Holanda. En esta etapa, como insisto, hacemos parada breve en cada una de las ciudades, Rotterdam, Delft, Haia, para llegar a Ámsterdam. Ámsterdam es a donde finaliza nuestro itinerario París Países Baixos. Imaginen como debe ser Ámsterdam na época natalina, o todos os canais iluminados, el mercado das flores, maravilloso, e un árbore gigante que eles colocan na Praça Dam. Entón, maravilloso, un charme especial e realmente aquí vamos a ter el paseo pelos canais tamén, dando esa panorámica das iluminações, das luces da época natalina, todos os museos decorados e todo el centro histórico con ese ambiente natalino. Realmente moito interesante. Podemos experimentar os oliebollen, que son unos boliños doses de ano novo. Podemos experimentar os poffertjes, que son mini panquecas con azúcar confeteira, e tamén, lógico, os queijos locais, perfectos para levar como lembranza. Os queijos na Holanda son super típicos e tamén nesta época de Natal. Como opcionais, el cruceiro pelos canais iluminados, que non podemos perder se vamos para Ámsterdam en máis nesta época, e tamén a excursao a Marken e Mollendam,
que son dos populações pertinho de Ámsterdam, y también visitamos a fábrica de queijos. Entonces, realmente muy interesante hacer también Marken e Volendam. En Ámsterdam es a donde finaliza el París Países Baixos. En este caso, tenemos mercados de Natal en todas las ciudades que visitamos. Entonces, en definitiva, este París Países Baixos, completo, versátil, perfecto para primeras visitas ao bello continente o viajantes en busca de romanticismo. Como están viendo, mucha variedad gastronómica, compras e de excursiones opcionales. Realmente bien interesante todo lo que vamos a conseguir ver en este itinerario París Países Baixos, que es o primero do que temos falado. Segundo dos itinerarios que temos sería el Países Baixos, mesmo itinerario, só tirando a parte de París, unha escapadinha de Natal de 7 días, para pasajeiro que ten menos tempo ou que prefere unha experiencia máis concentrada, lógico, repite todas as paradas do itinerario do que temos falado, excepto París. Entón, recomendamos colocar unha noite en Bruxelas no inicio. Mercados tradicionais, cidades medievais, gastronomía típica, atmosfera natalina de Holanda e Bélgica. Fantástico, Sugerimos, insisto, esa noite extra no Bruxelas ao inicio do tour. Como te hemos visto en este itinerario, aproveitar moito, es unha experiencia xave, viño quente, queillos, doses natalinos, mergullar en un conto de Natal en cidades pintorescas, realmente, y también, como tiramos a parte de París, con un precio máis competitivo, sen sacrificar a cualidade e conteúdo. Tamén 100% recomendable este itinerario de Países Baixos, mercados do Natal. Bueno, ya te hemos vendido el París Países Baixos, ya te hemos vendido el Países Baixos, agora vamos a falar del capitais imperiais, el Natal clásico da Europa Central, el itinerario que levamos moitos anos traballando en Natal, os demais temos colocado nesta temporada, o máis típico na hora de que un pasajeiro solicite os mercados de Natal. Son 9 días, pasemos Berlín, Dresden, que lembren que foi origen dos mercados de Natal, Praga, Bratislava, Viena e Budapeste. Entón, vamos a comenzar na Alemanha, vamos a ir á República Checa, vamos a coñecer Eslovaquia, Austria e Hungría. Entón, realmente, 5 países en 9 días, de un itinerario super completo, rota histórica, mercados lendarios, arquitectura imperial e gastronomía tradicional. Perfecto para pasajeros que procuran cultura, historia e un ambiente natalino auténtico. Y también con muchas opciones para complementar o ambiente natalino e cultura. Pernoitamos en Berlín ao começo, Praga, Viena e Budapeste. Esas 4 cidades, depois veremos Dresden en Bratislava no paso de unha cidade para outra. Vamos ver como é o itinerario. Comezamos en Berlín, con esa visita panorámica da cidade. Vamos a combinar historia con atmósfera natalina como poucas outras cidades na Europa, e temos el mercado tradicional, el Berliner Weihnachtsmarkt. Ambiente histórico, comezou este mercado natalino ao inicio do século XX. Ten pista de hielo, de patinazao, carruséis, iguarias locais, está do lado da torre de televisao. E lógico, podemos experimentar el salmao defumado, os pastelsiños e as masas asadas, tamén moito típicas do Natal alemão, e el viño quente, en este caso, el llamado de Glühwein, que es un viño quente con especiarias. Pode sonar extraño el viño quente, mas realmente en estas cidades hai con el fresquiño moito costoso experimentar ese viño quente, el Glühwein, con especiarias. É maravilloso en Berlín. Depois vamos para Dresden. Dresden, o lar do mercado de Natal máis antigo da Alemanha, máis antigo da Europa. Máis de 500 anos de historia del mercado de Natal de Dresden. Es el llamado de Streisel Market. Y lógicamente, despois, aquí lo estamos vendo, este es el Streisel Market, el mercado de Natal máis antigo da Europa en Dresden. Realmente, moito original visitar esta cidade en Natal. E depois imaginen Praga, que ya é unha cidade maravillosa,
en esta época natalina, con todo el mercado de Praça Bella, las canciones de Natal, el famoso Tielnik, bueno, aquí estamos viendo en Dresden el Stiesel Market, que es la imagen que veíamos antes, el más antiguo, y en Praga, el mercado de Praça Bella, artesanato, canciones de Natal, también viño quente, y tenemos, aquí le llaman Glühweines en Alemania, y aquí en la República Checa, Svarak. El Svarak es el viño quente, y tenemos el Trielnik, que es un dose típico de Natal enrolado con azúcar y canela, fantástico. Y también el presunto asado, muy típico, no Natal, checo. Opcionais, sen dúbida, temos que facer a Praga artística, porque subir até o Castelo de Praga nesta época natalina é unha auténtica maravilla, unha experiencia totalmente diferente para visitar todo el bairro de Castelo, que no es todo el complexo, y el Beco de Ouro, incluyendo a casa de Kafka. Realmente unha experiencia maravillosa nesta época natalina. Despois fixemos Berlín, Dresden, Praga e depois este tallo Praga, Bratislava, Viena, esencia imperial da Europa Central. Vamos a facer paradiña na capital eh, da, da Eslovaquia, perdón, a Bratislava, e vamos a visitar el mercado na Marketplatz con el artesanato e gastronomía, que es este que estamos viendo aquí. Maravilloso. Perdón, el que estamos viendo en esta imagen es el de Viena, en la Rautsplatz. Maravilloso en esta imagen, con toda iluminación de Natal, pista de hielo, presentes tradicionales. Podemos experimentar la sopa de repollo, muy típica en esta época de Natal, a salchichas y también todos los doses vieneses. Y podemos ofrecer a opcional de Viena artística con el Palacio de Hofburg y a Catedral de Santo Esteban, donde también tenemos un mercado. Esta es la Catedral de Santo Esteban y tenemos un mercado natalino ahí no corazón da Viena. Realmente muy interesante esta etapa. Aquí pernoitamos en Viena y ya después vamos a Budapest. Vamos a coñecer un dos mercados máis premiados da Europa. Está na Praza de Santo Esteban, máis de 100 barracas, shows, pratos típicos, como los doses de canela ou a lingüisa frita, e es premiado como el mellor mercado de Natal da Europa, en Budapest. El doses de canela, salchichas fritas, tamén viño quente. En este caso, en Budapest, que realmente una finalización de itinerario maravilloso de ouro, ¿no? La Budapest artística, visitamos a Basílica y a Sinagoga de Santo Esteban, donde está o mercado de Natal, el jantar cigano, que es fantástico, muy interesante, y también el cruceiro nocturno de Budapest iluminado, que también, mesma coisa, nesta época de Natal, é unha auténtica maravilla ollar todo el Danubio, as marges do Danubio, con todas as iluminaciones natalinas. Realmente unha maravilla que temos aquí en este itinerario. Ya están, ya saben, el de capitais imperiais. Berlín, Praga, Viena, Budapest, la época natalina. El más clásico, dos itinerarios de Natal. No os quejan siempre de este itinerario. Bueno, ya te hemos vendido París, Países Baixos. Ya te hemos vendido Países Baixos. Ya te hemos vendido el capitais imperiais y vamos a pela última opción, dos itinerarios de Natal que tenemos para visitar os mercados. Diferente. Países bálticos, a joia secreta do norte. Realmente unha auténtica maravilla de itinerario que que podemos ofrecer como máis original, menos turístico, diferente. ¿Por qué? Vamos a ver por qué. Son 8 días, vamos a facer Vilnius, Trakai, Kaunas, Riga, Sigulda, Turaida, Pärnu, Tallinn, pernoitando en Vilnius, capital da Lituania, en Riga, capital de Letonia, e Tallinn, capital da Estonia, Lituania, Letonia, Estonia, países bálticos, e con a posibilidade de facer a extensao a Helsinki, para coñecer Finlandia. Estamos están vendo realmente, porque moitas veces me están falando el outro día na Babi, ¿no? Rafa, é que os pasajeros están procurando Europa, sí, están procurando Europa, pero están procurando regións diferentes. Ya todo el mundo viajó para París, ya todo el mundo conoce Roma, quieren cosas diferentes. Aquí tenemos una propuesta diferente. Países bálticos, una ruta única, historia medieval, paisajes de invierno, mercados auténticos, pasajeros que procuran destinos menos turísticos,
experiencias máis originais. Entón, realmente é perfeito para ese pasajeiro que procura algo fora do común, que falábamos, na Babi incluso salió a materia na media, falando exactamente sobre iso. Todos os mercados de Natal menos concorridos, desde outra perspectiva realmente moito diferente. Entón, para ese pasajeiro que procura algo diferente, sugiran este itinerario de países bálticos en cualquier época do ano, mas agora en Natal é auténticamente espectacular. Van a tirar un monto de fotos inesquecibles, ¿no? Vamos a comenzar en Vilnius, na Lituania. Historia, arquitectura e clima natalino. Centro histórico de Vilnius, Patrimonio Mundial da UNESCO, con todas as igrellas e o castelo de Guidemías, adornado con luces e decoracións de Natal, esas igrellas barrocas, rúas de pedra, de paralelepípedos. Vamos a pasear por el mercado de Natal con productos artesanais, lembranzas típicas e tamén con el viño quente. Podemos experimentar os pretzels, doces lituanos e mel local, que é unha iguaria excelente da mel de Lituania. E como opcionais, podemos ofrecer a excursao do castelo de Tracai no lago Galve, que realmente ver esta fortaleza cercada de neve é un cartón postal perfeito para os viajantes que van a lembrar por toda a vida. Então, realmente, nunca van a esquecer que fixeron esta excursao do castelo aí con toda a neve, todo o ambiente natalino na Lituania. Depois vamos para Riga, capital de Letonia. E aquí é moito coñecida porque en Riga foi a primeira cidade onde foi instalado o primeiro árbore de Natal no século XVI. Aquí, el árbore de Natal, a origen, a onde es? En Letonia, en Riga, a onde nasceu o árbore de Natal. Todo o artesanato báltico, joyas de ámbar, moito típicas destes rallados bálticos, canções natalinas, unha atmósfera mágica, un dos mercados de Natal máis charmosos da región. Con todo este artesanato, la catedral, el dome, el Bairro Art Nouveau, el pau de gengibre, podemos experimentar, medo astorgadas, el xa quente, tamén moito típico da Letonia, e a opcional de Jurmala, el pasillo de barca pelo Gauba. Realmente moito interesante para pasajeros con experiencias que procuran experiencias diferentes. Está realmente ben interesante. Depois vamos a facer Sigulda, Turaida e Pärnu. A próxima etapa do circuito nos leva a descubrir o alma máis auténtica dos Bálticos. Aquí, o viajante mergulla na historia medieval con visitas a castelos, paisaxes nevadas que parecen tiradas directamente de un cartão postal. Moito interesante para quen gosta do folclore local, de lendas e tradições antigas. Por todo o Vale do Gauja en esta visita fantástica de Sigulda e Turaida. Finalizando en Pärnu, que é a capital de Verao, con unhas praias e arquitectura histórica. Podemos experimentar aquí na Estonia todo o ambiente natalino, gastronomía con sopas letáns, carnes asadas, sobremesas tradicionales. En fin, unha gastronomía local moito forte. E finalizar aquí en Tallinn, na Estonia, Lituania, Letonia, Estonia, un conto medieval que están vendo realmente esas cidades medievais moito ben conservadas. Entao, ya adicionar este ambiente natalino diferente é un valor añadido súper importante para o pasajeiro podemos ofrecer con total garantía. Tallinn, a capital da Estonia, un dos pontos máis memoráveis do itinerario. Todo el centro histórico murado, perfeitamente conservado, un escenario de conto de fadas durante o Natal. Vamos a poder ver as torres do Longo Herman e a Cortiña Margaret, que dominan todo o horizonte, toda a praza da prefeitura con un ambiente natalino, produtos artesanais, música ao vivo. Visitaremos as igrexas de Santo Olavo e São Nicolau e tamén como todo el ambiente, como falaba, natalino na praza central. Como opcionais, el Museo ao ar libre da Roca al Mare, que recría toda a vida rural tradicional destas regións bálticos, e unha excusa de día inteiro a Helsinki. Se non vamos a facer a extensão a Helsinki, é interesante facer este día inteiro saindo a 7 da mañá
volvendo de 8:30 para dar ese toque escandinavo á experiencia. Isto é para que non fais a extensao, porque, como falaba antes, este itinerario ten a posibilidade de facer a extensao a Helsinki. Para aqueles que queren dar un paso adiante, para complementar con Finlandia. Está apenas a 2 horas de Tallinn, de balsa. Combinamos en la capital de Finlandia modernidade, tradizao, grellas excavadas na roxa, en fin, neve, mercado da plaza, este mercado que es el de la plaza principal, podemos experimentar el salmao defumado, a carne de reno, dulces escandinavos, entonces realmente muy interesante. Aquí tenemos a opción 1, que podemos hacer visita guiada do día inteiro, o opción 2, que esta visita guiada es a que falaba finalizando en Tallinn, ou facer a extensao ya pernoitar 2 noites aquí en Helsinki. Interesante facer esta proposta da extensao, porque aí vamos a poder estar moito máis tranquilos e conocer moito máis profundamente a cidade de Helsinki. El salmao, como falaba, carne de reno, dos escandinavos, la opcional de balsa saindo de Tallinn con la visita del día completo, o incluido, si pasemos a extensao, también vamos a fornecer a los pasajeros con la Helsinki Card 24 Hours. Ahí se pueden deslocar en transporte público totalmente, cualquier transporte dentro de la ciudad de Helsinki. Entonces, realmente, muy recomendable para los pasajeros. Entonces, ya estamos viendo las 4 propuestas. El París, Países Baixos, el Países Baixos, en París, cidades imperiais e países bálticos. Moita variedade, moitos itinerarios diferentes os que vamos a poder ofrecer ao noso pasajeiro brasileiro para viajar, para coñecer o corazao dos mercados de Natal na Europa. En fin, proposta da Surland, conclusiones finais. Este último itinerario de Bálticos, perfecto para aquel cliente que procura algo menos turístico, profundamente cultural, unha oportunidade fantástica para coñecer os Bálticos. Como conclusiones finais, para finalizar un poquinho o itinerario nestes 4 propostas de roteiros, 4 propostas únicas para vivenciar o Natal europeo de diferentes perspectivas, desde a elegancia do París até a tradición imperial da Viena, con mercados de Natal auténticos, culinaria tradicional, experiencias culturais en cada destino. En fin, unos itinerarios que se enriquecen con visitas exclusivas e actividades temáticas. Tá? Realmente moita variedade diferente de itinerarios segundo as necesidades do pasajeiro e sempre con a garantía dunha empresa de máis de 40 anos de operación propia, porque non temos que esquecer que toda a operativa destes itinerarios de mercados de Natal é propia da Surland, con guías acompañantes falando portugués durante todo o roteiro, con todas as excursións opcionais das que temos falado, cuidadas, seleccionadas até o mínimo detalle, e un produto focado ao pasajeiro brasileiro con toda a asistencia, traslados e toda a tranquilidade da Surland. En fin, están vendo que temos un produto diferencial que temos que ofrecer ao pasajero, que son saídas limitadas, porque son saídas agora previas ao Natal, ya saben, a partir de finais de novembro e até finais de decembro, prácticamente viajen durante un mes, ¿tá? Temos que ofrecer agora mercados de Natal con a Surland, sen dúbida, unha opción fantástica. Ya saben, nuestras redes sociales, Facebook, Instagram, LinkedIn y sobre todo el canal de YouTube, donde fica grabada y subida este entrenamiento de mercados de Natal. Entonces, vamos para la mercados de Natal. ¿Con quién? Con a Surland. ¿Por qué? Centro por centro. Tranquilidad.